Lugo acollerá o primeiro Congreso Internacional de Arqueoloxía do Ouro, unha oportunidade para coñecer da man de 19 expertos a importancia deste metal e que converterá a cidade na capital da Uribería do 7 ao 9 de novembro. Convido a todos os interesados a escribirse, a participar no Congreso, no que hai 140 prazas libres e gratuitas para todos os amantes deste campo. Creo que non podedes perder esta oportunidade na que tratamos de poñer en valor a Uribería Antigua como fonte de información e documentación. A iniciativa, patrocinada e financiada pola institución provincial, completa as accións que se están levando a cabo este ano, entre as que se atopa a adquisición da colección de Álvaro Gil Varela. Isto vai en relación, como saberedes todos, a unha serie de accións, de proxectos e de programas que se están a desenvolver no ano 2018 e que deron o pistolezazo de salida, por decirlo así coloquialmente, co remate da adquisición da colección de Álvaro Gil Varela en febreiro. A sala 8, que é onde se encontra esta colección, atópase en proceso de renovación, como decía Aurelia, para actualizar os seus contidos, modernizálos e facelos máis didácticos, co fin de que a información que se lle dé aos nosos visitantes sexa a máis axeitada e completa posible. Ademais disso, tamén estamos traballando no catálogo do ouro. O Congreso tratará temas como na cultura material metálica, como obxectos e fontes de información pre e prehistórica, nomeadamente da Uribería, na circulación dos metais, dos artefactos derivados da súa transformación, a tecnoloxía. Ademais, tamén haberá outras actividades. Neste Congreso están previstas outras actividades paralelas, nas que se incluen visitas ao Lugo Romano, ao Fondo Arqueolóxico do Museo Provincial de Lugo, ademais dunha exposición divulgativa sobre a colección de Uribería Antigua do Museo Provincial. Nas vindeiras semanas, coñecerás o programa completo dunha actividade que reafirma que Lugo é un referente neste sector.